punto sexto, moción de Betanzos Novo sobre medidas urgentes en materia de movilidade sostible. Proceiro de Betanzos Novo, ten a palabra. Moitas grazas. Eh, durante os últimos 4 anos, o Pleno da Corporación aprobou numerosas mocións e iniciativas dos grupos políticos da oposición, todas elas dirixidas a resolver, a afrontar os problemas de, de mobilidade que ten a nosa cidade. Mentras que o Goberno Municipal, carente neste asunto, nesta materia de iniciativa política, pois deixou que a situación continuara deteriorándose sin tomar decisión ninguna. O goberno municipal, dando cumprimento a un acordo do pleno da corporación, pois sí que extinguiu a concesión do servicio público de da hora. Eh, pero, desde a extinción desa concesión, o Concello de Betanzos deixou de prestar o servizo de retirada de vehículos mal estacionados na vía pública, a Porque industria, a grúa con evidentes prexuizos, para obstaculización da circulación, risco para o resto dos usuarios da vía pública, utilización privativa do espacio público, estacionamento en dobre fila impedindo a incorporación de da a circulación de outros boli, vehículos eh, correctamente estacionados, o, o estacionamento obstaculizando o acceso e saída de garaxes co correspondente balado sinalizado, estacionamento en lugares reservados para a parada de autobuses, de transporte público, de pasaxeiros que se ven obrigados pois, a facer a parada na vía pública, na, na, calzada, estacionamento de vehículos sobre beira rúas, obstaculizando pasos de peóns, que se ven obrigados a baixar a calzada poñéndose en, en situación de risco, en fin, O Pleno da Corporación acordou instar ao alcalde daquela a velar polo cumprimento da ordenación municipal, da ordenanza municipal de tráfico de circulación de vehículos e de seguridade viaria, extremando a vixilancia e adotando as medidas que resultaran necesarias para impedir o estacionamento de vehículos en lugares proibidos especialmente en particular cando supoñan un risco para o resto dos usuarios ou que os obstaculicen a circulación ou o tránsito de peóns ou de vehículos. O goberno municipal segue sem prestar este servizo público, nin de xeito directo, con medios propios, nin de xeito indirecto a través dunha empresa concesionaria. Pero sí que segue a cobrar a taxa de balado para accesos a garaxes, ainda que non pode garantir o seu acceso. Por outra banda, o Pleno Municipal tamén aprobou un conxunto de medidas dirixidas a reverter a situación de degradación do casco histórico e poñer en valor o noso patrimonio cultural. Entre ese conxunto de medidas estaba tamén a de impulsar a peonalización, a habitabilidade e a sostenibilidade do casco histórico. Este novo modelo para o casco histórico exixía unha humanización dos espazos públicos, unha previsión de aparcamentos para dar cumplida satisfacción ás necesidades dos residentes e un sistema de control de accesos de vehículos a motor no casco histórico. Polo goberno municipal, sei que se elaboraron varios estudos de movilidade no casco histórico e se realizou incluso unha enquisa entre a ciudadanía. Pero non coñecemos esos datos. Tamén se acordou a adquisición dun sistema de control de accesos ao casco histórico mediante a instalación de cámaras e dispositivos telemáticos, por un importe de 30.000 euros, pero ainda non foron instaladas. Betanzos Novo, o mismo que outros grupos políticos da oposición, ou entidades como a Asociación de Amigos do Casco Histórico, presentamos varias propostas para regular a mobilidade e o aparcamento no casco histórico. Pero o Goberno Municipal segue sen adoptar ningunha decisión, sen dar a coñecer os resultados das inquises realizadas, sin aplicar nin facer cumprir as ordenanzas municipais actualmente en vigor e sin cumprir tampouco os mandatos do pleno da corporación. O resultado de todo isto é o empeoramento e a degradación do casco histórico. Por todo isto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a alcaldesa a garantir o funcionamento do servizo de retirada de vehículos mal estacionados na, vida, na, vida, na vía pública, dando cumprimento á ordenanza municipal sobre tráfico, circulación de vehículos de motor e seguridade vial. Segundo, instar á alcaldesa a presentar no próximo pleno as medidas necesarias para regular a mobilidade no casco histórico, con medidas específicas dirixidas á peonalización e á humanización do espazo público, a previsión de aparcamentos para residentes e un sistema de control de dos accesos. Terceiro, instar a alcaldesa a publicar no portal de transparencia municipal os resultados das enquisas e consultas realizadas sobre o tráfico e a movilidade no casco histórico. E, por último, instar a alcaldesa a modificar a ordenanza fiscal número 13, reguladora da taxa por entrada de vehículos desde a vía pública, aos edificios locais e solares, reducindo as tarifas en tanto non se xa capaz de garantizar o acceso aos garaxes mediante un servicio público de retirada de vehículos mal estacionados na vía pública. Máis nada. O Ceiro de Betanzos en Común ten a palabra. Sí, alcaldesa, bueno, vemos, como dixen, bon a ser escueto, eh, vemos positiva a moción, eh, vamos a votar favorablemente, a pesares de que este tipo de medidas, como causan controversia, inda que saia favorable aquí, non se va levar a cabo agora antes das eleccións. Pero vamos a dar voto de confianza de que vamos confiar en que sí. Rematou. Si, sí, si, sí, si, sí, perdón. Voceiro nacionalista, tenga palabra. Ben, pois pues un pouco o que dixamos en agosto cando trouxemos unha moción sobre este mesmo problema, non? Naquela altura nos pedíamos que se formara o persoal municipal e que se dispuxeran os medios que temos para, por fin, ao estacionamento indebido que deixeito indiscriminado en in zarroas da nosa cidade. E nin con eses acordos de agosto, nin con outros acordos de outros plenos anteriores, nin con outros acordos de outros plenos posteriores, nin nada, en definitiva, o goberno local, pois non quixo, xa quedou claro varias veces nese debate, non quixo facer absolutamente nada por solucionar este problema, que é un problema de movilidade, un problema tamén de seguridade e unha medida de prevención diante de que outro tipo de sucesos de maior calado, non? É dicir, que unha rúa teña carreiras de vehículos en doble fila dun lado e do outro imposibilita un, un tránsito normal e o tránsito de vehículos prioritarios sin poñarnos en situacións sacadas de, de quicios e bastante normal, na Rúa dos Ángeles, con coches encima de unha beira-rúa, coches enriba de outra beira-rúa, a diario, é imposible pois que teña que poida, pasar un camión de bomberos e alguna emergencia. Non é nada, ningún exemplo elaborado, tirado dos pelos e forzando a realidade. Non? Sin poñer ejemplos, unha Rúa da Cruz Verde ou, quero dicir, de 50.000 ruas estreitas, onde se dá este problema e non se actúa para solventar este problema. Entón, vemos moi atinado que se trae e que se insista neste problema que temos, que se demanden solucións porque obviamente é un problema e no tocante a cuestión do do resultado desa consulta sobre o tema da mobilidade no caso histórico e demais, pois son cosas que tamén que le vamos pedindo por activa, pasiva e perifrástica por mocións, por preguntas por solicitude de acceso e de copias de documentación e este goberno tan transparente e exemplar pois máis unha vez eh, se resiste, se nega a entregarnos toda esa documentación que está obrigado a darnos, ademais. Entón, pues obviamente, como non, como non estar de acordo coa moción, efectivamente, como xa se apuntou, temos clarísimo que nese segundo aspecto, no tema de movilidade, no caso de estar con non se vai facer nada antes das eleccións, como non se fixo nada hai 4 anos a tal hora antes das eleccións, e que, en definitiva, pues, eh, pues, o casco histórico, os problemas que ten de movilidade e todo o que implica o tránsito no casco histórico pois vai seguir igual, isto é, o casco histórico vai seguir hipotecado en función da conveniencia electoral do goberno local outra vez, como hai 4 anos non? entón, nese sentido, pois insisto, o noso voto vai ser favorable ainda a certa dúbida co tema das da taxa de baos, porque realmente non é para garantir o acceso aos garaxes, senón para compensar supostamente, segundo día a propia ordenanza para compensar o estrago que se fai nas beiras rúas e máis, máis nos no fondo do asunto, que é que non se garante entrar e sair libremente dos garaxes e que se cobra sea por unha cousa ou a outra, pois estamos de acordo porque é un problema, efectivamente, hai que poñer a solución. E máis nada. Boceiro do Partido Popular. Gracias. Ben, este, bueno, xa dixeron todos, é un asunto antigo, non? é un tema xa un tema estrela estrelado neste, neste mandato e que entendemos que vai, bueno, por moito de que votemos favorablemente, pues, evidentemente creo que non vai haber movimento eh, neste, neste caso. Hombre, eh, a mí gustaría saber cal é a explicación que vai dar ahora o goberno neste, neste asunto, xa un tema, repito, antigo, e que creo que se liu sempre aprobado por unanimidade, cada vez que, que veo alguna petición deste tipo... A, esta, a este pleno, co cual, bueno, de momento nada máis, eh, reiterar o apoio a O ceiro do grupo de goberno ten a palabra. Ben, eh, respecto a problemática da hora, que é o primeiro que trata a moción, eh, si é certo que no pleno de agosto acordouse eh, intentar, eh, intentar non, acordouse que se le, levase a cabo dar o servicio de, de retirada de vehículos de guindaste con persoal eh, municipal, e eh, o Concello, eh, ante o imperativo legal de non poder realizar eh, contratacións de novo personal, eh, ofreceulle a posibilidade de realizar eh, estas tarefas eh, de forma voluntaria e, obviamente, que a súa correspondente compensación económica aos dous traballadores que figuran como conductores no, no cadro de persoal eh, municip municipal. Así pois, estes dous traballadores eh, manifestaron eh, en ambos os dous casos que non estaban interesados en nin en formarse, nin en eh, conducir a o guindastre municipal. Eh, apto seguido, a Secretaría, eh, seguindo indicacións do, do Goberno, para cumprir ca finalidade deste acordo e para garantir tamén o, o servicio de de Guindastre eh, iniciou os traballos para realizar a contratación do, do dito servicio, pero xa de forma indirecta, posto que o persoal municipal non, eh, co que contábamos non, non estaba interesado en en realizálo. Pero paralelamente a estes inicios de, de elaboración de, de documento de, de contratación, eh, chegaron dúas eh, denuncias a, ao Concello eh, presentadas por o persoal do, do, da antiga concesionaria que estaba nun ERE e ante a finalización do, do ERE eh, e, a supresión do, do servicio por, da concesión por parte deste a sala por parte deste pleno e, eh, eh, demandaron ao Concello entendendo que debían de ser eh, admitidos polo, polo Concello posto que non se había feito unha subrogación do contrato eh, e quedaban sin, sin traballo, Eh, unha das vistas xa se celebrou, xa chegou a, a sentencia ao, ao Concello, sentencia que se recorreu de acordo ás indicacións dos, dos xuristas, é a primeira sentencia deste tipo que se recibe no, no Concello, de ter que admitir ou indemnizar a un traballador dunha empresa concesionaria que deixou de prestar o, o servicio para o Concello e que non se eh, volveu a, a licitar de unha situación totalmente nova, ven al, os asesores jurídicos na, na propia sentencia eh, numerosas dúbidas, polo tanto, se fixo o, o recurso, pero como a legislación ampara aos traballadores, como non pode ser de outra maneira este empregado, pediu a que se executase a sentencia de forma eh, temporal, é dicir, hasta que se eh, definitiva ou lle dé a razón a, ao propio Concello, se persoou eh, o concello ante a convocatoria desta execución de sentencia e tiñemos eh, que tomar unha decisión, ou ben indemnizalo ou ben admitilo. E a postura do concello foi clara que ha de admitir a, ao traballador. Por lo tanto, en próximos días esta sentencia cautelar será firme a súa eh, execución, reitero, cautelar en tanto en cuanto non chegue eh, os recursos se, se admite a trámite e despois eh, no TSXotas se, se, se debate ao respecto e sabemos xa de unha forma definitiva se este traballador ten que ser readmitido e indenizado ou ben eh non lle dan a razón e lle dan ao concello neste eh, período vai a estar traballando xa para o concello en canto se che firma esta cautelar e eh, que independente tamén eh a denuncia do outro traballador que a vista non non se celebrou. Se vai en, a seguir eh, os mesmos criterios sempre cando as sentencias se echan similares e fundamentadas da mesma maneira. Por lo tanto, a grúa xa está operativa, xa se lle pasaron as revisións oportunas, a ITV, se lle fixo unha eh, nova revisión para estar en perfecto eh, estado e, eh, en canto esta cautelar se xa firme, xa tendremos o o servicio operativo de forma eh, precaria me refiro a que vai estar solo con un empregado de momento eh, a expensas do, do segundo xa para poder cubrir eh, con totalidade as 24 horas do día e respecto ao plan de movilidade quero recordar que na última xuntanza de voceiros entregouse un borrador de pregos para licitar o dito plan de movilidade e este goberno xa está iniciando o procedimento para elaborar o documento que contará cun apartado específico para o casco histórico. Apartado no que se recollerán as premisas tratadas coa veciñanza e comerciantes, como é o aparcamento nocturno para residentes, o aparcamento express en horario comercial na Rúa Travesa a Pescadería ou San Francisco, ou o control de acceso mediante cámaras, e, ademais, terán en conta tamén as... Eh, opinións chegada, achegadas polos por grupos políticos da corporación e as achegas das enquisas realizadas. Que, por certo, non hai inconvinte, ora xa está todo recompilado. En publicalas, así se fará na web municipal, non no portal de transparencia, porque antes nos calificaban como goberno transparente e eficaz, de forma con, o xa, consorna por parte do voceiro nacionalista. E lle quero indicar que o Concello que máis información lle remitiu a Diputación Provincial para aloxar na página de transparencia foi o Concello de Betanzos, de todos os Concellos que están dados de alta nesa portal da, da Diputación Provincial, e nos indicaron que non nos ian a colgar máis documentación da que xa temos ou actualizar os eh, apartados que eles xa teñen predefinidos. Por lo tanto, o colgaremos na, na nosa web. E sobre esas enquisas, eh, que eh, que aparte de convocar, eh, de, perdón, de aloxalas na web, eh, selle se lles enviará a todos mañán en eh, vía... Eh, mediante un oficio xunto con ese informe que falábamos anteriormente da, da RPT eh, se si recordan se había feito un proceso de alegacións a unha ordenanza de aparcamento que tuvo sete alegacións eh, de particulares e unha do bloque nacionalista galego e sobre a enquisa dos aparcamentos da da zona hora na que se establecían tres zonas, a vermella no casco histórico, a verde para residentes e a azul no resto do municipio, eh, tiveron 55 eh, achegas, o sea, a, a, cumplimentaron 55 persoas. Selles lles achegará, reitero, mañán a todos os grupos e aloxarase na, na web municipal. Eh, xa para rematar, pedirlle ao voceiro de Betanzos Novo que se si permite votar por puntos a moción como permitiu na, na anterior posto que eh, estando de acordo en parte do que aquí se propón o segundo punto que aí está a alcaldesa para sentar no próximo pleno ordinario este goberno, este grupo non o vai a votar favorablemente posto que, eh, como anunciei a intención de contratar un a elaboración dun plan de mobilidade en un mes. Isto non está nin, nin contratado o plan, nin realizado. E o cuarto punto que está a alcaldesa a modificar a ordenanza fiscal número 13 non... Primeiro, o servicio vamos a dar, co cual non, non hai que reducir tarifas e eh, o que... En, anunciaba tamén o voceiro do Partido Popular. O feito impoñible non é o pasaxe, sino é a, o desgaste, a utilización e eh, conservación das veras rúas nada máis que engadir nesta primeira intervención. Voceiro de Betanzos Novo, ten a palabra. Bueno, vamos a ver tres cuestións. Con respecto ao restablecemento do Servizo Público de Retirada de Vehículos, se si realmente frutifica, pois pues nos parece unha boa nova, por suposto. Eh, se si frutifica, se si non, pois pues haberá que buscar outra solución, pero levamos meses, bueno, anos, desde que se, desde que se paralizou o servizo, a prestación deste servizo, que é esencial en Betanzos. Eh, non entendo moi ben e me gustaría que me explicaran por que recurriron esa sentenza, porque o interese público, en principio, é favorable a admitilo para poñer en marcha ese servizo, que do outro xeito, como non temos posibilidades de incorporar novo persoal, polo menos de momento, pois pues nos vería moi ben. En cumprimento da esa sentenza sin necesidade de recurrirla. Non entendo por que se recurri, se apelou a esa sentenza que supoño que do Solgado do social, non sei por que se apelou ao TSJ cando poderíamos pois pues, cumprila e punto e non discutila. Creo que ben para o traballador e ben para, para os intereses municipais. Eh espero que que sexa pronto cando se cando se restablece o servizo senón, pois, haberá que acudir a outra vía. Respecto de, da publicación na web, pois, eh, bueno, me alegro, se si así, unha, unha vez máis, se si así se fai, xa se pudo ter feito, porque Sanquisa me parece que ten tres ou catro anos. Entón, tempo, tempo non, non vai sin tempo, dános o mismo que sea na portada de transparencia, na web, ou no que sea, o caso é que se que se publicite. Eh, En canto ao plan de mobilidade, bueno, é que unha cousa, o Cortés non quita lo valiente. Quero dicir, se pode facer, é bon. Creo que aquí neste pleno pedimos todos, varios grupos, que se faga ese plan de mobilidade, pero eso non obsta a que o no casco histórico non pode seguir degradándose. Hai que adotar medidas medidas que non son definitivas e para sempre. Obviamente, a resultas de como, de como resulte, de como vaya o proceso, pois se pode eh, e como se poden modificar ou alterar as decisións que se tomen. Pero hai que tomar decisións. Para que se compraron entón as cámaras eh, o sistema de control de accesos se non estaba aprobado o plan de mobilidade? Non son coherentes o que me está dicindo se si as decisións había que tomalas despois de que, ese, de que ese plan de movilidades aprobe, pois pues non se podía ter adotado a, a, aprobado, creo que iba a cargo dun post, non? dun plan de obras e servicios pois pues aprobado esa adquisición algo non cadra Creo que hai que poñer inmediatamente as medidas de peonalización do casco histórico, de humanización das rugas, de aparcamentos dos residentes, do sistema de control de accesos, hai que poñelo de alguna maneira en funcionamento, si queren como un plan piloto, si queren temporalmente, e a vista dos resultados, xa se irán adotando outras medidas. Pero, o que non podemos esperar por un plan de movilidade, que, bueno, elaboralo levará dous anos e aprobalo outros dous. O xa que estamos falando xa de as calendas grecas. Mais nada. Voceiro de Betandos en voceiro do BNG. Eu creo que recurran e nos gustaría saber até onde sitúan o umbral, porque en principio a nós o de que sortear a igualdade de oportunidades no acceso a función pública sí que nos parece, e conculcar ese principio básico da ordenación do emprego público sí que nos parece preocupante. entonces nos gustaría, ahora xa que por fin nos dan unha explicación de como está ese tema, sí que nos gustaría que desenvolveran un pouco esa información, non? Porque a priori sí que non vemos lógico e normal que o Concello asuma o personal que non pasou ningún tipo de de proceso selectivo e que puido entrar unha empresa en función de vai tú saber que que condicionantes ou que, que méritos ou que deméritos ou que cosa. Entón, sí que nos parece relevante o fondo do asunto e o umbral no que sitúan, cando menos para saber, e poder tomar decisións ulteriormente, non? E non sei se é seguro, xurídicamente ou non, asumir ese persoal no que recae o fallo do recurso ou se eso devenga algún tipo de dereitos adquiridos para ese traballador non nos parece algo suficientemente eh, relevante e de peso como para para pensar, pero de entrada xa digo, si que nos parece nos acende todas as cautelas, cando menos que a información que nos dan é saltar calquera proceso selectivo para acceder ao, ao emprego público, non un pouco, pues na antítese do que dicía o voceiro anterior. E logo, pois a outra parte, que é un pouco máis mundana, se se quero, ou con menos trazado, basicamente a constatación de que levan 4 anos enredando, en que si plan de mobilidade, en que si non sei o que, hai catro anos chamouse plan de parking express e non sei que outra eh pirueta dialéctica tal, pero en definitiva levamos oito anos esperando que tomen algún tipo de decisión, no que pois, pues, o, o lugar no que teñen que tomar as decisións, o casco histórico, e as decisións sobre mobilidade e usos do espazo público no casco histórico, que non é só peatonalización si ou non, senón que o problema é que non se está a concibir neste, nese, nese goberno que vostedes ostentan unha petronalización como, a, como unha parte máis dunha política pública de recuperar o casco histórico, senón como algo a priorístico, si ou non, sin ningún tipo de cuestión. Entón, eh, o problema é que hai usos do espazo público que excluen calquera outro tipo de uso, o uso que fai o tránsito rodado limita, impide ou restringe outro tipo de usos sociais, comunitarios, recreativos, culturais do espazo público e nese sentido, pois, nos demandamos unha política de usos do espazo público realmente democrática que trate por igual a todos os actores e a cada un precisamente en función do, das súas necesidades un vehículo pode estacionar en calcar alado hai usos que desde logo tránsitos que se deben permitir nun entorno monumental como o casco histórico, pero hai outras moitas cousas que son totalmente prescindíveis e que requiren ese espazo público para outro tipo de cuestións que se deixan de lado no punto e momento que se convierte pois, a Rúa do Castro ou a Praza da Constitución ou calcar outra rúa nun estacionamento máis ou menos permanente. E ese é o problema, e ese é o debate de fondo que hai que dar no casco histórico. E para ese non fan falta plans, non fan falta todos estes vericuetos, todas estas piruetas que levan vostedes dando oito anos para non tomar unha decisión, fai falta decisión, fai falta saber que é o que se quere e que tipo de usos son os que se prefiren para unhas partes ou outras da cidade. Quero dicir, ser un estacionamento media prazo do campo aos fins de semana impide facer outras cosas sobre o prazo do campo. E ese uso máis ha caído para un espazo como ese é o ser un estacionamento o uso máis acaído para unha rúa que ten que volver ser unha rúa comercial como a rúa travesa. Ese é o debate e, deslogo. hai que ser honestos e poñer eh, neste debate o que pretende cada un abertamente. Levamos con este debate 20 anos sin tomar decisións, dando para atrás as decisións que se deron para poñer ao casco histórico como un barrio para vivir e para facer outro tipo de cuestións. En definitiva, o casco histórico sigue sendo estacionamento para uns poucos vehículos, porque non collen que era os de todos os residentes do casco, por non tomar decisións por falta de valentía política. Eu non sei, honestamente non sei, se vostedes teñen un modelo determinado ou se todo o modelo que teñen é o que pois, alguns colectivos destrasladan ou non. Eu teño que asumir que o seu modelo que hai, porque le van gobernando vai máis de tres décadas esta cidade e que están cómodos con, como temos o casco histórico. E co modelo de usos dos espazos públicos se fan o casco histórico. Pero, cando menos, explicíteno e dean o debate sin trampas e sin estes eufemismos de agora fai falta un plan de movilidade, porque non é o problema dun plan de movilidade. hai que falar honestamente. O plan de movilidade é outra excusa para non tomar decisións no que se redactan os pregos, se saca concurso, se adxudica e se executa. E eso todas o sabemos. Usted está están tomada a decisión e o plan de movilidade leva a culpa este mes. Dios de que votar a culpa. Máis nada. Voceiro do Partido Popular. Gracias. Bien, yo lo que no, lo que no acabo de entender es porque no, no están de acuerdo con el segundo, el segundo punto, hombre. Eh, evidentemente, en presentar al Pleno Ordinario un plan completo e integral de, de movilidad, probablemente no, da, no dé a tiempo, pero, hombre, eh, eh, há unos pasos un espectro que pone aquí como esa previsión de aparcamientos para residentes o el sistema de control de accesos, yo creo que no solo podrían, sino que según ustedes ya estaba, esto ya estaba, ya estaba hecho eh, y, hay, y hay ejemplos, mire, yo le voy a mencionar algunos, aparte salieron del, del gobierno con respecto al aparcamiento, con respecto al, al control de accesos, miren, junio del 2016, Betanzos pone unas 50 plazas de parking express de media hora en el casco histórico, Marzo del 17, Betanzos regula nueve zonas de parking express en el casco histórico. Además, dice que el gobierno local ha presentado la implantación en nueve calles del casco histórico en la denominación zona roja. Junio del 17, Betanzos abre una consulta sobre. hablaba de la hora tal y me vuelve a mencionar eh, eh, sobre el parking express en el casco histórico. Junio del 17, Betanzos reserva 60 plazas de parking en el casco histórico para en uso express. Verano del 17, el gobierno local consensuó con residentes y comerciantes su plan para poner en orden la convivencia coche-peatón en el casco histórico. Habrá un sistema de prueba durante el cual los empleadores recibirán un aviso, etcétera, etcétera, etcétera. Enero del 18, tanto instalará este mismo año el nuevo control de tráfico en el casco histórico. Y así, etcétera, etcétera, etcétera. Quiero decir, no entiendo por qué no pueden dar pasos en ese segundo acuerdo que les presentan, si supuestamente ya iba a ser en el 16, en el 17 y en el 18. Yo no hablo del plan total, plan integral de movilidad, pero ustedes, eh, en tanto en el 15 y el 16, 15 no, pero en el 16, 17 y 18 sí tenían claro ya, iban a poner en marcha o anunciaban el inminente, la inminente puesta en marcha del, del aparcamiento express o del control de, de acceso por cámaras que están compradas a cargo, como decía algún portavoz, eh, del plan de obras y servicios de educación, con lo cual no entiendo por qué no están de acuerdo con ese segundo punto. Yo puedo comprender eh, eh, esas diferencias con respecto al cuarto punto, con, con, con lo que hablan de la bonificación, pero vamos, el segundo acuerdo, cuando ustedes ya lo tienen más que, más que anunciado, no entiendo el por qué no podrían poner en marcha algunos pasos dentro de este plan de movilidad. Reiterar, como dije en la primera intervención, nuestro, nuestro apoyo a esta, a, esta, a esta moción. Nada más y muchas gracias. Eu pediría que se tomaran as cousas un poquinho máis en serio e antes de verter certas afirmacións que se consulten as que as cámaras están compradas. Pois sabe vostede máis que o goberno local, eh? porque a día de hoxe nin están licitadas. Eh, si son necesarias, si se van a, si se van a, si se van a licitar, iban nun complementario dun post, pero en ningún momento saliron a a licitar. Con isto non estou dicindo que non se vayan a licitar ou a instalar. É máis, son necesarias e o funcionamento é flexible, independentemente do que se vai a elegir. Paso total de vehículo, restricción total, so permisividade pola noite, aparcamento express e non para calquer tipo de medida e decisión que se tomen, as cámaras é un dispositivo totalmente flexible e adaptable. É... Porque non podemos votar o segundo punto, o dixen ben claro. E instar a alcaldes a presentar no próximo Pleno Ordinario as medidas necesarias para regular a mobilidade no casco histórico. Esas medidas necesarias irán incluídas nese plan de mobilidade. E a postura do goberno quedou ben clara, non má ten que recordar agora. É ben clara. E o dixen na primeira intervención, nese apartado específico do casco histórico, se recollerán os acordos que se tiveron ca veciñanza e cos comerciantes e que son os que acaba de vostede de relatar eu por non ser reiterativo eh, non os citei pero son eses, aparcamento express Rúa Travesa, San Francisco Pescadería aparcamento nocturno para residentes e eh, o resto de peticións que fixeron os grupos políticos as que sean encaixables dentro desas de premisas estarán dentro do, do plan, plan que despois hai que aprobar. Eh, sobre a pregunta de por que se recorreu a sentencia, insisto, eh, os asesores jurídicos municipais eh, así non lo indicaron, a decisión non é dela, deles, perdón, é nosa, e tomamos a decisión debido precisamente a que os asesores xurídicos nos indicaban que non estaban de acordo cos fundamentos da, da sentencia, que si había un cambio normativo na lei de contratos do Estado na que os empregados das concesionarias poderían recaer en nos municipios, nos concellos ou nas administracións eh, eh, pertinentes sempre cando se houbera unha asunción por parte desas administracións do servicio, cousa que aquí en Betanzos non se produxo primeiro, non se produxo unha nova licitación para que a, unha nova empresa eh, tuvese que surrogar estes dous operarios, pero tampouco o Concello eh, asumiu o manexo do guindastre ao 100%, para eh, que eh, este persoal tivera que ser eh, admitido polo propio Concello. Entendemos que sería eh, un fraude, entre comillas, para o emprego público que dúas persoas que proceden dunha empresa privada entraran a formar parte do Concello sin ningún tipo de de proceso selectivo, tal como había acontecido cando se habían contratado a dúas limpadoras para unhos meses por unha obra de servicio pola posta en funcionamento de un colexo que se había tirado dunha bolsa de sustitución e de acumulación de tarefas e despois xe eh, se habían eh, eh, indicado que había que en readmitilas ou ben eh, proceder ao seu despedimento. O proceso había sido para unha cousa, non para un emprego estable e nos parecía, reitero, un fraude entre comillas. Por lo tanto, estamos nunha situación similar. E máis, este personal está no caso de que ao final eh, Se xa persoal do concello con todas as da lei, se non prospera o recurso do do TSJ, eh, será persoal que estará aí nun nun limbo, posto que nin se non se vai a rexer polo convenio colectivo do concello, se tería que rexer polo convenio colectivo da súa empresa ou polo convenio provincial do do sector, non tendría os dereitos que teñen eh por convenio e por estatuto dos eh, dos, do empregado do sector público os traballadores, funcionarios e persoal laboral do, do Concello. Por lo tanto, é unha situación un pouco extraña, non? Como mínimo, eso que nos din os asesores xurídicos e en base a eso foi polo que se recorreu a sentencia. Eh, nada máis que engadir eh, simplemente tema estrela estrelado, decía o voceiro do Partido Popular, eh, cando chegamos ao goberno no ano 2011, o plan de mobilidade do casco histórico do Partido Popular eran dúas vallas de obras amarillas oxidadas na porta da vila que caían cada cinco minutos e que unha imaxe na entrada da cidade realmente espectacular. E xa para rematar, quero referirme a unha frase recollida na moción e que pleno tras pleno utilizan como denominador común eh, o grupo de Betanzos Novo, que é a empeoramento e degradación. Neste caso, do casco histórico, noutros casos de calquera cousa que se trae aquí a este pleno, pois, empeoramento e degradación como denominador común. E eu vou facer un refrescar simplemente a, a memoria. Desde o ano 2011, esa degradación do casco histórico foi que se renovou a Rúa da Cerca, que se renovou a Travesía de Lanzós, que se renovou o pavimento na Fonte de Unta e na Rúa Ferradores, que se renovaron os servicios e o pavimento na Rúa do Pinche, que se renovou o pavimento e os servicios na Rúa da Cañota, que se renovaron as rúas da Porta do Orrio, da Travesía da Torre, da Rúa Nova, que se recuperou a Porta do Cristo, que se rehabilitou o Palco da Música, o pintado do edificio da Rúa de Cabildos, a renovación das fiestras dos cauchos, das portas interiores e das portas exteriores, e o pintado interior da Escola Infantil Municipal, que se rehabilitou a coberta do mercado ou que se están a reparar de forma continuada as rúas do casco histórico. Esa é a degradación do casco histórico neste último mandato e o anterior, dentro do ano 2011. Nada máis que engadir. Eh, señor secretario, que se proceda a votación. Pero, eh, antes de nada, o voceiro de Betanzos Novo, se non estuve equivocada, non dixo se admitía votar por separado ou non? Non, eh, no, creo que esta é distinta a moción anterior. A moción anterior era intentar levar o máximo consenso posible da corporación fronte a O Congreso dos Diputados, neste caso, é unha cuestión doméstica, por así decirlo, fronte ao goberno. Entendo que a moción, incluso, incluso entendería que se nos pedira que, que, que o punto cuarto, pero o punto segundo forma parte esencial da moción, que quedaría sin sentido. O sea, que non... Non, non permita, pois bueno, pues que se someta a votación tal e como se presentou. Sométese a votación o punto sexto, moción de Betanzos Novos sobre medidas urgentes en materia de movilidade sostible. Votos a favor. En contra. Ben, queda aprobada cos votos a favor de Betanzos Novo, do Grupo Nacionalista, de Betanzos en Común, do Grupo Popular e o voto en contra do Grupo Socialista. Punto seguinte.